que teñen pues, ese valor tamén de poder atopar a compañeiras e compañeiros que hai tempo que non vemos, ¿no? Que compartimos destino aquí, ali, biblioteca nun sitio noutro e aventuras docentes. Bueno, temos agora unha sección breve, polo que eu vou intentar ser moi breve na presentación, e tamén breve na presentación porque a José Antonio Coira, Pepe Coira, pois tampouco fai falta moita presentación aquí en Galicia e fora de Galicia, pero aquí, sobre todo, e en Lugo en particular, os que sodes de Lugo, pois claro, moito máis. E en Rábade... E en Rábade, bueno, pois imaginade, Pepe Coira, guionista Pepe Coira, tamén de formación historiador, é unha das persoas que, digamos, que máis sabe e que máis experiencia ten no mundo audiovisual en Galicia, coñecido, bueno, pues ninguén descoñece a Pepe nese mundo, pero sí que é certo que ás veces hai tarefas e hai profesións no mundo audiovisual que son máis visibles que a profesión e unha parte desa profesión que é a que máis adoitou traballar Pepe, que a parte da produción, evidentemente, pero sí o guión, non? O mundo do guión que moitas veces non é tan visible e que se coñecen moito menos os guionistas do que se coñecen pois, actores, actrices, directores incluso, non? Entón, bueno, invitamos a Pepe, e tivemos a sorte de que pudera estar hoxe con nós, para falar do guión desde a perspectiva de que un guión de cine, un guión de serie de televisión, un guión é un texto, non? A fin de contas é un texto, e é un texto que está emparentado pois con moitos outros textos que ao mellor son máis habituales na escola, non? Que pensamos pois, nunha obra de teatro, nun diálogo, os diálogos dunha fábula, dun conto, e, bueno, pois un guión está moi cerca desto, pero ten as súas características específicas, non? Entón, como experto e como exitoso e premiado e famoso guionista, director, produtor de cine, experto en cine e en audiovisual, pois invitamos ya que nos falara de unha maneira que titulou Pepe a súa conferencia que é «Para que sirve un guión?», non? El decía, moi ben, Paco, me encanta vir falar cos profes e sí, me animo e tal, pero que non sei moi ben para que les va a interesar, que les va a interesar o que eu poida contarlles, non? E digo, bueno, pois ao final, Pepe, damoslle tamén a palabra ás compañeras e compañeros e vemos a ver se lles interesou e para qué, non? E seguimos a conversa, vale? Así que, adiante, Pepe, cando queiras. Bueno, pois nada, pois moitas gracias, Paco, e nada, espero non aburrirvos demasiado co que vos vou contar. Cando me convidaron a participar, como ben decía agora Paco, eu decía, non sei, creo que non teño moito útil que transmitir, non? Pero sí, quizá, unha reflexión así moi xeral sobre o que é o traballo e o oficio e o propio obxecto do que é o guión. Eu, a verdade, é que cheguei moi tarde ao guión. Eu levo sendo guionista, en realidade, poucos anos. Viña de facer outras moitas cousas, pero houve un momento en que dixen, mira, que ben se está traballando desde a casa e traballando solamente no que é ese traballo de escritura do guión, non? E o mellor tamén por chegar tan tarde tamén me deu para pensar un pouquiño realmente en que consiste eso, non? Porque é bastante... ten algo de extraño, digamos. O primeiro é, e outro día cando Paco tamén me pedía que intentase sintetizar un pouco o contido da charla, que eu tiña claro que se titulaba «Para que serve un guión?», non? Que é eso, para que é útil, non? Apareceu unha segunda pregunta que dixen que se cadra é máis interesante, que é a de se se pode ou non escribir o cine. Eu reivindico, cando escribo, cando fago este traballo de guionista, é que eu non escribo guiós. Eu escribo unha película, escribo unha serie, escribo un documental. Non escribo un guión. Entón, eu creo que sí, que se pode escribir o cine, pero, sin embargo, esa pregunta, a resposta non é tan obvia, non? Desde cando se buscan a esencia das cousas, a pureza das cousas, que é unha afición que eu non teño, pero hai moita xente que sí que a ten. Por exemplo, no cine sempre se entende que o cine é imaxe, ou imaxe é son.
Se o facemos históricamente, sería imaxe e música, non? Pero costa moito admitir no seo do cine a palabra. Como que non nos gusta, é como que eso non formase parte da súa esencia ou da súa pureza. Si fose así, si entendemos así o cine, digamos, realmente ese traballo de guión sería un traballo un tanto ou lateral ou un híbrido, non? Ou un elemento que hibrida co puro, coa pureza do cine, non? Ao mesmo tempo, é un lugar común, é moi habitual escoitar falar do importante que é o guión. É moi frecuente escoitar como sen un bo guión non se pode facer unha boa película, que importante, que pouco recoñecido é o traballo dos guionistas. Non? Son dúas ideas que, se nos paramos un poquinho a pensar, son contradictorias, pero como tantas cousas na vida. Non? Entón, a partir de aí, era eso, de preguntarse, vale, entón, o guión, quen ten razón? Ten razón quen entende que é un elemento como alleo, complementario, ou ten razón quen cree que é a raíz do proxecto? A mí se me ocurren 3 respostas correctas, non? Que son sí, non e depende. Non? Eu creo que efectivamente é así. Sí que é moi importante o guión. Non sei, temos aí Bueno, eu escollín así algunhas fotografías de traballos nos que teño participado, non porque podían dar máis ou menos unha idea. Hai toda unha serie delas, sobre todo, por exemplo, as centrais, que está Hierro, está Rapa ou está as Leis de Celavella. Son series que sería imposible facer sin un guión moi detallado, sin ese guión que normalmente entendemos que é ese no que se describe moi pormenorizadamente todas as accións, se escriben os diálogos, se indica cada un dos lugares onde as cousas transcurren e en que momento transcurren. Sin eso, sin o guión, simplemente sería imposible facelo. O seña, a resposta sí é correcta. A resposta non funciona igualmente. Hai un montón de cine, claro, cando falo de cine, falo de tele, falo do conxunto do audiovisual, que é unha palabra un pouco máis fea que cine, por iso prefiro usar, e máis curta en cine, non? Por iso prefiro utilizala, non? Hai obviamente diferencias entre unhas cousas e outras, pero creo que son máis as semellanzas que as diferencias. Logo, se queredes, se alguén lle apetece, podemos falar un pouco disso. Pero decíamos, sí, que hai un montón de cine no que non ten sentido ningún que haxa un guión, que non necesita para nada dun guión. Vale? E veremos a continuación exemplos, co cual, e iso me leva á terceira resposta, que é de depende, que eu creo que é a mellor de todas, que é a de ter consciencia de que o cine é moi diverso, é moi amplio. E pasa igual, por outro lado, o que pasa coa literatura. Antes, cando estaba escoitando a Xesús e a Luís, houve un momento en que falaban do distinto que é técnicamente escribir un poema que escribir unha columna, non? No cine pasa igual. Hai moitas clases de cine e en función de que clase de cine esteamos, o guión é algo que é máis importante ou menos importante, é algo máis pertinente ou máis impertinente. Non? Entón, a partir de aí, estaría ben, e eu creo que é moi valioso, e eu creo que metemos moito a zoca cando pensamos que hai un xeito de facer. Non? Cando ves os manuais de como se fai, a mí sempre me parece un pouco presuntuoso, porque dis, espera, que hai moitas, e a maneira que escollamos de facer a nosa película vai ser decisiva sobre o resultado final. E non hai afortunadamente non hai un xeito, hai moitos. E poden ser máis oportunos ou máis axeitados o que queres contar ou menos axeitados. Poñovos simplemente un exemplo. Se ti estás facendo un documental
Imagínate, estás facendo un documental sobre o teu avó. Non? Queres registrar a súa vida, queres poder falar con el, queres acompañalo na súa actividade diaria. Digo, teu avó, teu neto, quen fora. Seguramente todo ese aparato que normalmente atribuímos ao cine, todo ese equipo con cámaras, con micrófonos, con maquillaxe, peluquería, catering, todo eso sobrará porque seguramente esta película farémola ben se estamos só unha ou dúas persoas. Porque se chegamos cun equipo tremendo, seguramente esa persoa para nós próxima empezará a sentirse completamente cohibida e estaremos invadindo ese espacio que queríamos contar, estaremos facendo moi mal. Se o que pretendemos é facer unha peli de superhéroes, mal vamos se nos poñemos 3 colegas a facelas. Saíranos un traballo completamente cutre. Vale, quer dicir, estes son como dous extremos do que o mellor é obvio, pero ás veces esquecemos de que o cine é moi diverso e se pode facer de moitas maneiras e o guión, polo tanto, xoga un papel ou xoga outro. Entón, aínda que intentando sintetizar, a mí se me ocurren como 3 exemplos de maneiras de facer cine nas que o guión ten unha importancia distinta. Unha é o que pode ser o cine máis clásico, que normalmente máis entendemos por cine, o cine máis logo narrativo, e que se resume moi ben en algo unha frase que decía Truffaut. Truffaut decía, a película xa está feita, só queda rodala. Significaba, eu xa fixen a película, xa a escribín, xa a deseñei por completo, agora só nos queda executala. Vale? É o que lle chaman o guión de ferro. Esa película que está completamente contida nun documento normalmente escrito, pero ás veces tamén dibuixado. Por exemplo, no que falábamos de superhéroes, estas que son tan de acción, que teñen tantos efectos especiais, moitas veces incluso requiren ter previsto exactamente como vai ser o plano para que a cousa funcione, non? Todo o diseñamos e nada máis que queda executalo sin movernos un ápice do previsto, do escrito, non? Alguén que é moi próximo a Truffaut, coñecedes o libro, non? O cine según Hitchcock, un de conversas entre Truffaut e Hitchcock. Hitchcock sería outro exemplo extremo desta maneira de concebir o xeito de facer o cine. El viña de ser, na súa primeirísima etapa profesional, el era decorador, facía decorados para o cine mudo en Gran Bretaña. Controlaba moito de decorados. Ben, cando ia a rodar, e logo era un home que sabía tamén moito de economía, nunca gastaba un peso máis dos necesarios, encargaba o cacho de decorado que iba a aparecer en plano. É dicir, tiña tan claro, antes de empezar, como era o resultado final que estaba buscando, que non necesitaba, é dicir, non vais a ir àquela mesa, non a poñamos, aforrémonos, porque non vais a ir en plano. Me explico? Entón, esa é unha maneira de entender o cine. De acordo? E aí onde decíamos, o guión é a peza esencial, é unha peza esencial. É unha peza esencial. Ese é un xeito. Hai un segundo, e vámonos a outro director francés, que confeso que é o meu favorito, bueno, confeso non, que non é nada que haxa, pero é o meu director favorito, que é Jean Renoir. Non sei se coñecedes as películas de Renoir. Renoir tiña un concepto, e tamén un home que fai un cine moi narrativo, e de feito un cine moi popular. Hoxe Renoir pode parecer cuberto por esa aura do cine culto, do cine autoral e tal. El sempre tivo unha aspiración a ser popular. E el falaba, el tiña un concepto que eu creo que a min gustame moito, que é o da alegría da rodaxe. Que era o de, vayamos a rodar sabendo que queremos facer, pero vayamos a ver todo o que suceda. Isto, claro, se rodas nun plató, non vale. Pero se saímos aí fora e rodamos hoxe, vale, pois hoxe fai un día soleado, aproveitémolo. Se chove, aproveitemos que chove. Se pasa un can por aí, incorporémolo no plano.
Si no traballo cos actores se nos ocurre que de repente pode haber unha frase feliz que se lle ocurre. Hoxe viña no coche e escoitaba na radio unha anécdota que eu xa non lembraba, que era estaban falando del Resplandor e Jack Nicholson, a escena en que el está cunha macheta rompendo a porta detrás da cal se refuxan a muller e o fillo, non? Bueno, pois el incorporou improvisadamente na rodaxe unha frase que foi moi popular en Estados Unidos, aquí non tanto, porque ele incorporou unha que era aquí está Johnny, que era unha frase que era a maneira en que Johnny Carson, que era un señor que tiña moi popular na televisión de Estados Unidos, porque era, digamos, como Andreu Bonafuente, non? Tiña un programa diario, sempre empezaba, aquí está Johnny. Esa frase encantoulle a Kubrick, funcionou, de feito, é unha das frases máis recoñecibles, máis memorables da película. Ou esa cousa maravillosa de Blade Runner, ese monólogo, lembrades o monólogo de as portas de Tannhauser e tal, as vagoas na choiva, e foi o propio actor quen o preparou, entendo que lo escribiu antes, non? Pero era o de fagamos máis memorable esta secuencia, co cual tamén hai unha idea de facer o cine, digamos, que poida estar máis aberta. O cine, normalmente, non todo o cine, porque é moi variado, normalmente o cine é unha creación colectiva. É unha creación na que hai ou pode haber achegas de moita xente e ademais de moita xente moi diferente. Si ti estás aberto, bueno, e non só iso, senón que as circunstancias nas que se fai son tamén moi abertas, non? Faremos dentro dun momento, se non me enrollo demasiado, das vidas dunha película. Hai vidas que son moi recluídas, moi sinxelas, pero hai unha vida que típicamente é moito máis complexa, divertida, que a da rodaxe, non? En unha rodaxe poden pasar infinidade de cousas. Se ti estás aberto a eses accidentes, se ti non aspiras a que todo estea definitivamente pechado, como decía Truffaut, non? Pois estarás facendo o cine. E entón aí o guión non é que non teña importancia, pero pasará a ser unha referencia. Vale? E terceiro, o cine no que non existe de feito nada parecido a un guión. Douvos algúns exemplos. Chaplin, as películas de Chaplin. Falo sobre todo das longametraxes, de La Quimera del Oro, ou El Circo, ou Luces da cidade. Chaplin era un home multimillonario. As súas películas vendíanse polo mundo enteiro, tiña todo o diñeiro do mundo. De maneira que el non necesitaba guión. El tiña o seu propio estudio, tiña un equipo técnico contratado laboralmente durante todo o ano. De maneira que el, para facer unha película, do que partía era dunha idea máis ou menos vaga, e cada día iban a traballar sobre esa película e probaban cousas cos propios actores, cos cámaras, etc. E podía tirarse rodando a película un ano enteiro. Unha longametraxe normalmente rodase en 6 semanas, 2 meses e medio, é raro que pase de aí. Estar un ano enteiro rodando é unha cousa, é un luxo ao alcance de moi poucos. E a él iballe ben facelo así. E claro, realmente, seguro que conseguía cousas facendo cine desta maneira que nunca conseguiría si pasase pola fase de, veña, primeiro vamos diseñar ben que queremos facer e logo facémolo. Podíase permitir ese gran luxo. E ese mesmo luxo dase no extremo oposto, no da absoluta escasez de recursos. Nesto que decíamos de acompañar o meu avó para retratar, para registrar como é a súa vida. Ou o que facía, hai outro cineasta que a mí me parece
excepcional que se chama Norman McLaren, el facía animación, facía debuxos animados, el chegou a facer cine, era un home moi... Si non o coñecedes, buscadeo en YouTube, eu creo que están, a maior parte, sempre facía pezas curtas, non? E unhas eran narrativas e outras non o eran, non? Porque, claro, isto por suposto, non o decía, todo o que é cine non narrativo, para que quere un guión? Quer dizer, todo o que pode ser cine abstracto, que guión necesitamos, non? Bueno, el decía vos que Norman McLaren chegou ao extremo non diría simplicidade, entón falábamos de si é simple ou da sinxeleza, que chegou a facer cine só cunha navalla. El usaba unha navalla de maneira que el collía o negativo da película e rayaba coa navalla a imaxe, de maneira que como que debuxaba a película sobre o propio negativo. Pero non só iso, tamén usaba a navalla para marcar a banda sonora. É dicir, coa navalla facía a imaxe e o son da súa película. Vale? E con excelentes resultados, por outro lado. Quer dicir, que hai un montón de películas nas que pode ser completamente inoportuno, inútil, fora de lugar, que escribamos ningún guión. E se me ocurre que posiblemente eu non sei, non me atrevo a decir nada porque son moi ignorante nisto, pero seguramente no ámbito escolar moitas veces pode haber prácticas de familiarizarse cos medios audiovisuais nas que poida ser moi interesante facer un guión, pero outras nas que o mellor non teña ningún interese e realmente se trate de, veña, xoguemos coa cámara, xoguemos bueno, todos levamos no peto unha cámara e un magnetofón. Todos podemos gravar imaxes e sons. Moitas veces eso podría ter moito sentido. Obviamente, para outro tipo de cousas, sí que convirá máis o de tirar e facer ese traballo que é o que eu me dedico, porque tamén, cando decíamos de si se pode escribir o cine, lembro que decía, ostras, pois eu vivo diso, seña que poder debe poderse, non? Entón, bueno, todo isto, ti si ves ou si vedes que digo algo que sona moi raro ou tal, me interrumpides e... Por ahora, penso que vas moi ben, Pepe. O único que me sonou aquí un momento dado que dixeches, venga, vamos a jugar con la cámara, isto nos coles pode ser o mellor que haxa que matizalo un pouco, non? Pero, bueno, polo demais, moi ben. Claro, non, pero non, vale, vale. Pero mira, por exemplo, si se fixese un exercicio, volvo ao do avó, si se fixese un exercicio de, vale, estamos neste barrio, estamos nesta vila, estamos onde seña. E intentamos facer un pouco de exercicio de describir o noso universo. E lle pedimos a cada un que rexistre algo do seu universo, incluso o que vexo desde a miña fiestra. Non? Que demonios de guión necesitamos? Non necesitamos ningún guión. Necesitamos ter unha idea que seña bastante sólida e aberta como para poder traballar. Aí volvo a mellor a exemplos. Vedes, por exemplo, este de aquí de... Hai nesa columna dous traballos que eu fixen que son documentais. O de arriba é dunha película que se chama Seara, na que nos fomos un cámara e eu, algún día veu un sonidista e estaba tamén un produtor que normalmente iba un pouco por diante de nós, pensando onde íamos parar a comer ou tal, que era sobre a vida dunha aldea no Courel. E eu a única escritura que había aí eran as notas que eu tomaba en algún momento como cando ti vas ao súper e apuntas que queres mercar. Sabes? Son unhas notas importantes, sabes? Pero non deixan de ser unha cousa como moi interna que te permitía igual que as que traio aquí agora, sabes? Non é, quer dizer, isto é un guión, sí, pero ese guión moi básico de non esquezamos que hai que facer isto ou isto outro, isto outro.
E ese era o guión desa película, da Seara. Na de Beiras, ese foi un documental que fixemos sobre o político. Escribimos algo parecido a un guión, ou polo menos a unha sinopse, a unha descripción do proxecto, por dúas razóns moi poderosas. Unha foi que Beiras quería saber cal era a nosa idea antes de aceptar facer o documental, co cual tuvemos que escribila e mandarla. E outro, como se financiou mediante micromecenado, tamén poder dar unha explicación a aquelas persoas as que estabas dicindolle, si te queres apuntar, contoche o que hai. Pero senón, nós, cando se planteou facer este documental, todo o traballo de guión que fixemos, todo o traballo de guión que fixemos foi, vale, pensemos como se pode contar, como podemos retratar a alguén, non? E o que se nos ocurriu neste caso, contóvolo porque é breve, o que se nos ocurriu e foi unha cousa absolutamente improvisada, tomando un café, pero nos pareceu que era suficientemente sólido, e aí se quedou, foi, utilicemos 3 vías. Pidámoslle que comparta con nós cales poden ser ese feixe de lugares para el significativos, para el máis emblemáticos do que é a súa vida. Pidámoslle que escolla unha dúcia aproximadamente de imaxes que el tamén considere que o contan, e pidámoslle que se reúna e fale con colegas sobre os distintos aspectos do que é a súa vida. E sobre eso se construiu. Houve unha parte que era, a ver, que colegas e de que cousas? Non, pois a idea, hai que falar do nacionalismo, hai que falar da música, hai que falar da economía, hai que falar da docencia, hai que falar... Era pensar, veña, pensemos cales son os aspectos deste personaxe, que noutro personaxe serían de outra maneira, pero, entón, son esas cousas que dis, en función de como faz a película, importará ou non? Entón, dito isto, que para mí é o máis importante a contar, poñámonos xa na tesitura de si estamos facendo ese tipo de cine, como podían ser estas series que estedes no medio, nos que un guión é unha peza esencial, unha peza imprescindible da historia. Entón, aí é onde máis lógica ten esa pregunta que facíamos ao principio de para que sirve un guión? Ou, se o vemos desde o ángulo contrario, para que lee alguén un guión? Entón, aí o que se me ocurren son un par de reflexións. Unha é unha moi bonita de Robert Bresson. Robert Bresson é un director francés que publicou o que eu creo que é o libro máis fermoso sobre cine que eu coñezo, que se chama Notas sobre o cinematógrafo. É casi poesía, son pequenos aforismos coas ideas, que eran, por outro lado, ideas en xeral bastante extremas, as de son, as súas ideas sobre o que é o cine. E el, por exemplo, hai unha das notas, conta que di que unha película ten 3 vidas, que as súas películas teñen 3 vidas, que a película nace cando el lle xurde a idea e busca o tempo e se senta e escribe un guión, e a película logo morre o día que remata esa escritura, o día en que concluiu, acabou de escribila. A película nace unha segunda vez o día que se xunta ese equipo de xente de iluminación, de fotografía, de son, de produción, de dirección. Todo o equipo empeza a rodaxe. E esa segunda vida acaba o día en que a rodaxe remata. Non sei se tedes asistido a algunha rodaxe, esa segunda vida, ese final normalmente moi poderoso, que normalmente se crean lazos moi fortes no equipo, hai un traballo moi intenso, e o día en que remata é como cando remata o curso, non? Hai algo aí moi especial.
E conta que a película renace por terceira e derradeira vez cando se senta diante da moviola, ou se sería diante do ordenador, para empezar a colocar todas as pezas e facer a montaxe da película. Vale? Entón, o guión que sería? Sería a primeira vida da película. Non é pouco. Un guión é iso. Un guión é pensar, concebir unha película, deseñala, non? E nese sentido ten unha función moi obvia, que ademais, se queredes, se continúa no feito de que o guión é, nese tipo de cine onde é pertinente, é esa ferramenta que todo un equipo vai utilizar. Os actores collerán o seu exemplar de guión, suliñarán cun destes rotuladores e tal as súas partes. Hai actores que non leen máis que a súa parte. Outros non, outros afortunadamente leen todo. Pero irían buscando. O director de arte lerá o guión buscando un piso humilde de non sei que, como pode ser un piso humilde, ou unha casa señorial de non sei canto, ou unha rúa deserta con aspecto amenazado, e estará mirando que traballo teño que facer eu, non? O mesmo fará o de son, o mesmo farán uns e outros, é dicir, o guión será ese texto que un grupo reducido de persoas moi distintas unhas das outras lerán cada un cuns intereses. De acordo? É ese mapa co que van traballar. E digamos, esta é unha razón de ser tamén moi lóxica, moi evidente. Eu creo que queda unha terceira razón que quizá é a que máis importa, ou desde logo é a que a min ata hoxe máis me moveu a escribir. Que a de que, a ver como digo que non sone cínico, pero é o de que, sendo o cine unha cousa tan cara, un determinado tipo de cine, porque xa digo, volvemos a Norma McLaren e a navalla, e iso non é nada caro. E podemos facer cine sin nada. Con esa cámara que levamos no peto podemos facer maravillosas películas, pero se nos planteamos ese outro tipo de cine con todo ese aparato é caro. E pasa o mesmo, o cine comparte o problema coa arquitectura, do caro que é. E iso é moi decisivo, non? Afecta, importa moito, condiciona moito as cousas. Entón, moitas veces o guión é iso que faz para que logo a película poida existir económicamente. É iso que faz para vender un proxecto, para conseguir que alguén che financie un proxecto. De acordo? E iso é moi importante. Moitas veces, eu levo 20 e pico anos nisto, e a maior parte das cousas que eu escribín eran buscando seducir a quen poidía ter o diñeiro para facelo. Eso explica dunha maneira moi bonita un guionista, non lle lembro o nome e lamento que seña así, pero un guionista que conta o que fixo un día nun libro que eu vos recomendo moito, publicouse xa hai anos, publicouse con motivo do centenario do cine, que se chama Acción se rueda. E está traducido ao castelán, e fora unha iniciativa do Instituto de Cine Británico para celebrar o centenario, en que lle pediran a unha pila de xente, mellor un centenar de persoas, por todo o mundo, que contasen que fixeran esa xornada. Xente que estaba vinculada co cine. E que podía ser desde, por exemplo, está Víctor Erice, que ese día estaba en Xapón, eu creo que estaba con El Sol del Membrillo, non sei con... Poden ser directores, poden ser actores, poden ser maquilladores, poden ser proxeccionistas dunha sala de cine. Bueno, este era un guionista dunha república destas que eu me confundo, Estonia, Letonia, Lituania, dunha das tres era, que
que ese día o que fixera fora mandar por fax, ainda estábamos nese momento, unha sinopse a un productor finlandés. Para eles Finlandia naquel momento era Hollywood, non? Finlandia non é que seña unha gran potencia cinematográfica, pero en comparación con aquelas repúblicas o era, non? Entón, el mandaba esta sinopse, non? E decía que e se para un pouco a reflexionar sobre eso que ele estaba facendo, non? E contaba como el durante un tempo escribira guiós enteiros, ata que se decatara de que non debería facer tal cousa, porque podía tirarse un mes, 2 meses, un guión dunha película estándar, ten 90, 100, 120 páxinas, non? Aproximadamente. Claro, o tempo que che leve facer iso, el deuse conta de que era un erro, desde o seu punto de vista era un erro facelo, porque logo se podía, o máis normal era que se encontrase con que ese guión non conseguía interesar a ninguén. E ese guión iba para o caixón. Co cual, el vira que era máis intelixente, máis práctico escribir sinopses, que eran escribir un folio. Escribir o conto en poucas palabras que resumise a historia. Non? E falaba do extraño estatus que tiña ese texto. E o definía dunha maneira que é o que a min me quedou na cabeza e que me pareceu que o explica moi ben, o conta unha maneira moi boa, que era o de que as sinopses que ele escribía e que enviaba por fax buscando interesar a alguén que pudese ter os recursos para facer a película, unha sinopse era unha carta de amor a un banqueiro. Non? Eu creo que está chulo, porque era esa cousa de decir, e volvo ao que falábamos do decisivo que resulta que o cine seña caro, porque dis, claro, ten que ser unha carta de amor. Se non ten sentimento, se non ten alma o que estás facendo, non vas a ningún lado, eso non vai funcionar. Nós como espectadores acudimos á espera de que algo nos mova. Se é terror, que pasemos moito medo, ou que nos reamos moito se é unha comedia, ou sintamos nos sintamos estimulados intelectualmente por o que fora, non? Pero ao mesmo tempo é un negocio, e é un negocio complicado, é un negocio caro, e as películas costan moito diñeiro, co cual hai que apelar a esa parte sentimental, pero tamén a esa parte do negocio do banqueiro, non? Entón, eso tería moi presente se nos poñemos a escribir. Pensemos tamén que hai unha razón moi poderosa para escribir guiós que é esta. Dito desde outro punto de vista, os guiós e o traballo do guionista empezou sobre todo co cine sonoro, non? Ata entón, apenas, sí que había traballos de escritura que consistían en deseñar un argumento e no que era redactar os intertítulos, vale? Pero senón, coa chegada do cine sonoro e a incorporación dos diálogos é onde se acabou de formalizar o traballo do guionista. O guión serviu tamén para ter un maior control sobre o proxecto. Un guión tiña que estar escrito para que alguén dixese esta película vai funcionar ou non vai funcionar, facémola ou non a facemos, é moi cara ou non é moi cara. Un guión era tamén, por exemplo, aquí en España, e durante unha pila de anos, ti non podías rodar unha película se antes o teu guión non fora aprobado por censura. O guión tiña que existir como para decir, mira, aquí tes como, digamos, a maqueta da película e ti me dirás si hai que cambiar algo ou non hai que cambiar ou tal ou cual, non? Quer dicir, tamén ten esa parte. Por esa razón de que seña un arma de seducción o guión, pero tamén por aquela outra razón que vos decía de que é esa ferramenta dun equipo, a min paréceme, e eu en eso non todos os guionistas pensamos igual. A min paréceme que o guión, canto mellor escrito estea, mellor é.
os guións tenden a ser moi áridos de ler. Eu non sei se hai moitos guións dispoñibles na rede ou tal, como para ler. Normalmente un tipo de texto un pouco... dá un pouco de preguiza lelo, non? Como, porque, claro, hai a idea de que como é un guión para unha película, tens que ser como moi... tens que facer unha descripción como moi obxectiva, moi aséptica das cousas, ten que estar moi espido. Eu penso ao revés. Eu penso que canto máis agradable seña de ler un guión, máis fácil será que quen ten que apoialo o apoie e, sobre todo, que quen ten que facelo comparta esa idea que ti tiveches de como debería ser a película que se escribiu. E isto é o que a min se me ocurre de para que sirve un guión. Eu non sei se queredes... Me parecía que o mellor era oportuno, non sei como vamos tampouco de tempo, Paco, ti me dis. Vamos ben, pero bueno, temos... Digoche. Sí, ainda temos un ratito, pero bueno. Vale. Por lo menos unos minutos. Por lo menos unos minutitos, sí, non hai problema. Vale. Non, porque entón, o mellor tamén se me ocurría contarvos algo dos pormenores, moi pouquiño, de como se escribe un guión. Obviamente, hai todo un negocio editorial e un negocio de formación en torno a como se escribe un guión. Negocios que eu digo, non sei, porque ao final é algo tan natural, tan de sentido común, que eu non sei se eso se... Pero como os trae todo o obradoiro de escritura e tal, non? Ata que punto eso se pode contar. Pero sí, polo menos, algo do que son os básicos de como... Non como se escribe un guión, sino de como os escribimos algúns. Cada un ten unha maneira de traballar, cada quen ten unha maneira de pensar as cousas, non? Temos quen improvisa moito e quen planifica moito, quen necesita moito cálculo e quen non o necesita, eu son dos que necesitan cálculo. Entón, eu contovos un pouquiño de cal é o meu procedimento, que por outro lado é moi clásico, pero xa digo, non todo o mundo fai así, que o de algo tan sinxelo como ir do xeral ao particular. Ir construindo o guión desde os aspectos máis xerais aos máis concretos. E trouxemos algúns exemplos que expliquen eso. Trouxemos un exemplo do guión do primeiro episodio dunha serie que fixemos hai un ano que se chama Rapa. Bueno, fixémola, estreouse este ano. Entón, claro, isto que estades vendo aquí, non o estades vendo. Ahora sí, ahora sí. Claro, isto sería a sinopse, este sería o conto que eu vos decía. Isto sería ese texto no que ti esquén de relatar o que vai pasar. E relatalo de maneira que, de algún xeito, ti estás transmitindo eso que temos o cerebro tan troquelado para iso, que dos 3 actos. A cousa vai empezar así, vai continuar desta maneira e vai concluir desta maneira. Seguramente non mencionamos máis que 2 ou 3 dos personaxes, e ese conto é a carta do amor ao banqueiro da que falaba o guionista este que vos decía. Tendo isto, a ver, isto é así e tamén é mentira, porque, quero dicir, hai unha sinopse que se fai ao remate do proceso. Cando xa todo está feito, incluso cando se vai estrenar, aínda escribes esa sinopse que o conte curto, non? E bonito. Seguinte paso, e pon, se queres, a dúas. É o que se lle chama... Ainda estamos coa sinopse. Podes poñer a imaxe dúas. É o que se chama o outline ou escaleta por puntos. Isto é tal cual o que falábamos antes da lista da compra.
Isto é coller e facer un exercicio. E insisto, hai xente que non usa este método, pero eu creo que se tes que escribir algo complexo, como pode ser unha peli ou unha serie de ficción de episodios de 50 minutos e tal, a min isto vaime ben, para non perderte, non? E isto é como intentar facer unha explicación, un listado moi esquemático do que serían os pulsos, os pasos que vai dar a historia. Non? E cando digo pulsos me refiro a eso, ao novo chanzo que modifica as cousas na historia, do estilo o personaxe, o teu protagonista colle medo e foxe. Simplemente, sabes? E é como unha cousa como super esquemática en que o millor podes aquí deben estar 15 puntos, poden ser unha película, unha longametraxe, estos son episodios de 50. Unha longametraxe, o mellor ten 25 pulsos, 30 pulsos, non moitos máis. Vale? E está moi ben, digo porque, e sabedes que eu creo que é moi de puro sentido común, porque se este documento é moi fácil traballar nel, cambiar cousas, decir, espera, isto non me funciona, o cambio tal. Eses cambios que aquí son moi sinxelos son complicadísimos cando o que tes é un documento de 100 páxinas sobre as que queres cambiar ou tal. Co cual, todo o que ti poidas ir, esas grandes decisións, porque aquí o que estás realmente contando e é un avance moi grande, aínda que a mellor extensión é a mesma ou menos, é un avance moi grande respecto á sinopse, porque aquí está o esqueleto. Aquí, é dicir, esta é a estrutura. Isto é o que vai facer que a historia funcione ou non funcione. No primeiro estaba como a alma, non? Se non estaba a alma da película, estaba o de que contamos. Aquí empezamos ao como o contamos, non? Seguinte fase, pos o 3. Non sei se se lee algo do texto. Podíades ler algo, malamente. Non, eu creo que servirá o formato, non? Aquí tedes a primeira páxina de seguramente 10 ou 12 páxinas dun documento que é o tratamento ou é a escaleta, que é un paso adiante respecto do anterior, porque aquí sí que o que faz é ir secuencia a secuencia e como facendo a sinopse de cada secuencia. Vale? Tampouco eu o leo moi ben. Estaríamos falando sempre do mesmo proxecto, ese primeiro episodio da serie. Vale? Entón, aquí vamos como empezamos, cando vos decía antes, colle medo e foxe. Seguramente eso, traducido aquí, serán 2 ou 3 secuencias. Hai unha secuencia que é interior, salón, noite, e fulanito ve eso que lle fai sentir medo e colle e sae a toda velocidade, exterior, casa, noite, o tío sae da casa e monta no coche, exterior, interior, coche, noite, son 3, 4 secuencias as que foran. E vamos vendo máis claramente como o queremos contar, vale? E oxalá consigamos facer unha cousa que eu creo que é moi importante cando escribes, que o de que conseguir que cada secuencia, por algunha razón, teña gracia. O mellor non a ten, pero aspirar a que as secuencias teñan gracia non está mal. Moitas veces, e isto que pode resultar unha obviedade, porque ás veces ves que se escriben secuencias como que solamente por informar de algo ou por entender que un nexo entre unha cousa e outra. Esas secuencias non valen. Valen as secuencias que en sí teñen coña, non? E quédanos o último punto. Bueno, parémonos un momentiño a ver no anterior, disculpa. Bueno, o que no anterior son 5 ou 6 liñas, esa primeira secuencia, non?
Xa no guión, que é desenvolvelo con todo eso que decíamos de escribir detalladamente a acción, poñer os diálogos e tal, mirade no que se convirte. Poñemos o documento 4. E perdona que te enrede tanto. Claro, no documento 4 xa é unha descripción moi detallada e claro, é unha secuencia un pouco, o mellor un pouco rara agora porque apenas hai diálogo, porque casi todo é acción. Nada ten, no fondo nada ten de raro. Tendemos a confundir guión con diálogo se non é así. O guión son tamén as accións e, sobre todo, diría, son as accións, non? Pero é unha primeira, esas 5 liñas traducirse nunha primeira páxina, continúas, pasas a seguinte. Pasas a seguinte páxina dentro deste documento. Este documento debe ter 4 ou 5 páxinas, se non lembro mal. Vale. Bueno, hai unha segunda, eu creo que dura 4 páxinas a primeira secuencia. Se algún de vos viu a serie, o que estábamos contando é a aparición dun tipo que non coñecemos nun lugar misterioso que neste caso é Vixiarbeira, que está envolto na néboa e hai cabalos salvaxes e hai muiños destes de vento e tal, e se encontra con un suceso que o vai marcar, non? Do que vai ser testemunho. Bueno, e este documento pasaría a ter 50 e poucas páxinas. Hai un tópico que di que unha páxina de guión é 1 minuto. Ese tópico hai que ir con el con cuidado, porque cada quen escribe dunha maneira. E se ti escribes describindo moi detalladamente, por exemplo, cal é o aspecto deste, estamos aquí, non? E empezamos e decimos, e sobre unha parede se proxecta de Bibliotecas Escolares de Galicia, e explicas detalladamente o escenario, explicas todo eso. En pantalla apenas vai ser tempo e son liñas co cual eu tamén, se escribides guiós, eu contaría o mínimo, buscaría se o podes contar nun adxetivo mellor que en 2, non? Pero bueno, que ao final o que temos é esa, desde ese conto primeiro hasta este guión, pasamos deso dunha páxina a 50 ou 52. Ese é o procedimento que eu uso porque senón me perdo. Me explico, hai xente que ten un cerebro moi privilexiado e é capaz de escribir de outra maneira, non? E é capaz de coller e poñerse a escribir un guión a partir de secuencia 1, exterior, rúa, noite. E pasa tal cousa, tal outra. Hai outro método, ou outra maneira de entender a escritura, que é a que del tamén fala este Bresson e fala nas... Podemos quitarse ao do guión, se queres, que era simplemente ver un pouco a bulto como era isto. De Bresson, cando fala desa primeira vida das súas películas, cando fala da escritura de guión, e a min pareceme moi bonita a maneira en que lo explica, que di, é moi sinxelo. Eu o único que teño que facer para escribir un guión é imaginarme sentando no patio de butacas do cine onde se proxecta a película e transcribir o que se ve nesa pantalla. E a verdade é que non está mal, quero dicir, moi engañoso porque de sinxelo non ten nada, pero sí que está moi ben ter presente que o que ti estás facendo é escribir unha película. Esa película que se vai ver en non sei que pantalla ou non sei que outro sitio. Se algún de vos en algún momento se anima ou se ten animado ou anda nisto de escribir guiós, insisto, guiós deste tipo, guiós dos que fai falta escribir porque senón a película non será feito, non? Porque non o direi o bastante, hai moito outro cine no que estas ferramentas non son necesarias, son impertinentes, non? Pero se algún de vos se anima por aí, a min só me quedan
O mellor eso, un par de consellos. Un xa volo dixen que o de que oxalá cada momento dos que contas seña especial, seña como un cacho de vida, non? Nos enganchamos coas películas porque eso que decíamos de que nos transmiten emocións, non? Escollamos sempre momentos en que algo se vexa. Non significa que señan momentos extremos, non significa que señan... Pero que haxa algo de especial. Pode haber algo de especial en sair aí ao recreo do que falaba Paco e tomar o café. Sabes, podemos encontrar en cada momento, en cada cousa, algo de interese. Eu intento seguilo a raxatabla. E digo porque moitas veces escribimos cousas que creemos que, bueno, isto hai que escribilo para poder levarnos desde aquí hasta ali. Si só é por iso, quítao. Non somos idiotas e sabemos que de A a C houbo B. Vale, si B non ten gracia, non o contes. Vale, esa é unha que a mí me parece que é un consello para min útil. E outro que se me ocurre, así moi brevemente, é o de a hora de contar unha historia, e isto vale tanto para ficción como para documental, porque, ollo, que antes falamos un pouco de documentais e eu puxen exemplos deses documentais que non requiren para nada de guión. Hai documentais que necesitan estar moi férreamente guionizados, por exemplo, moito documental histórico, moito documental científico, bueno, hai moitos documentais que requiren de moito guión. Normalmente son eses documentais que son narrativos, non? Que contan unha historia. Bueno, se ti o que vas é contar unha historia, eu tería cuidado, ou vas intentar explicar algo para o cine, para a tele, eu tería cuidado, un erro que é moi habitual é o de contalo na orde lóxica. E eu tería moito cuidado coa orde lóxica das cousas. Tende a ser aburrida. Eu buscaría a orde interesante das cousas. Vale? A nosa tendencia, ou polo menos a miña, eu ao mellor tamén falo das miñas carencias que digo, cuidado, con isto teño que ter cuidado. Ti tes que contar algo, dis, bueno, pues empezamos por aquí, logo hai isto, logo hai isto, e está contado e é lóxico. Probablemente non é a maneira máis interesante de contalo. Probablemente para ese público que queres acudir e tal, debas pensar, espera, como o engancho? Sobre todo, hai unha cousa que é moi importante, que é o de captar ao espectador. A ese espectador que pode marchar axiña, non? Como o enganchas, como te quedas con él, non? E, bueno, isto é o que se me ocurre. Ai, nos queda pouco tempo. Non sei se dirás, Paco. Bueno, pois isto é o que se te ocurre, non foi pouco, Non foi pouco. Vamos a empezar por darte un aplauso, eu penso, para empezar, non? Gracias. Moi interesante. Porque foi realmente, bueno, para min, polo menos, non? Penso que para todos super nutritivo, super nutritivo. E que teñamos estes 5 minutiños, máis ou menos, de tempo para poder preguntarche algunha cousa ou facerche algunha proposta para que amplíes ou para que comentes algo, pois é genial, Non sei quen se anima, quen ten algunha dúbida, algo que quedou por aí. Sí, mira, xa temos por ali. Ahora, mentras... non sei se temos micro, Carlos, non? Pois a ver se te escoitamos. Eu volvo a repetir para que se escoite o mellor máis. Sí.
se hai algunha diferencia entre Sí, o proceso. a ver, eu creo que no caso dunha adaptación, eu creo que o proceso ven sendo algo así como, vale, teño que coller eso, teño que desmontalo e volvelo a montar. Eu creo que hai algo así, hai algo deso, por suposto, hai unha enorme diferencia que non partes de cero, non? Partes de algo previo. Eu creo que logo importa tamén moito, eu creo, a actitude coa que vallas. Mira, Pepe, e antes, perdona que te interrumpa, porque ao fío desto, como hai pouco tempo para enfiar unha cosa que me parece super importante, porque falamos de... eu penso que o interese, digamos, moi mayoritario dos que estamos aquí é que estamos pensando en que os que escriban guións sexan as nenas, os nenos de infantil, de primaria, de secundaria, participando en actividades nas que escribir guións ou un concepto de guión amplio, aberto, flexible, nalgún destes pasos, é o que nos interesa, non? Noses procesos de aprender a escribir, non? Aprender a escribir textos de verdad, con interlocutores, cartas de amor que teñan que cumplir algún obxectivo e servir para algo, non? Entón, sin deixar de falar desto, a cuestión é este proceso de despedazar e despois volver a montar as pezas, non? De ver como encaixan e tal, nos vémolo tamén nesta cuestión tanto de que podan facer outros, non? Outros en equipos, en clase... Vale. Pensei que ibas polo lado de que se é unha adaptación pode ser máis doado porque xa teñamos unha estructura, pero digo, porque normalmente é eso de que xa non partes de cero, non? E logo está eso, que se a actitude é ser de rematando co outro, non? Unha actitude de fidelidade ou non. Eu non creo que haxa unha resposta universal a iso, é dicir, a mí pareceme que ten moi... Eu a priori apostaría pola fidelidade, pero teño a sensación de que pode haber ocasións en que non interese, ou sobre todo é se eres fiel á letra ou eres fiel ao espírito, non? E non sabería decir moito máis a partir de aí. Eu teño algunha experiencia, pero non moita, en adaptación, e debo confesar que non me sinto moi cómodo adaptando, porque a miña tendencia é a ser fiel, digos, sabes? E ao mellor neso me trabuco e tal. No que ti decías, Paco, non sei se enlazamos ben ou non, e pensando no traballo mellor con rapaces. Claro, eu creo que non ten moito sentido acudir a un tipo de texto como este que teñamos aquí, en que o mellor haxa que escribir diálogos. Nos exemplos de cineastas que eu falaba antes de que o mellor usan do guión dunha maneira máis lasa, máis tal, hai tamén un caso, por exemplo, que eu teño moi cerquiña na casa, que é o meu irmão Jorge, que fai unha película que se chama 18 comidas, que é parte da improvisación, é dicir, colle, e eu creo que eso con cativo sería fácil, e definimos o sentido dunha escena, definimos isto de que vai, que papel ten cada un, que é o que busca cada un nese momento, non? Chegamos e, ti es o rei e ti es o mendigo. O rei quere non sei que e o mendigo quere non sei canto. E xoguemos a facelo, e de cada vez que o fagamos irá mellorando. Se me ocurre que ese pode ser un procedimento moi chulo que tamén o fai Mike Leith. Se coñecedes a Mike Leith, un director británico magnífico de Secretos e Mentiras, tamén el construe as películas así, xunta os seus actores durante mes e medio, ensayan, terminan, el ten un pouco a estrutura, ten un pouco a idea do que quere facer, pero o guión logo acaba de armarse con eles, non? Vale. E iso se me ocurre que podía ser. Sí, por exemplo. Bueno, pois temos que terminar, Pepe. Mira, temos o cronómetro. Moitísimas grazas por esta charla tan interesante. Gracias pola paciencia. Y bueno, continuamos. Gracias. Bueno, muy bien, Pepe.